Gaur, esan dudan bezala, zuzeneko berezi bat egingo dugu, hoxe imos facer un directo especial, eu son Jokin, Arkakuso Elene, Jokin naiz, Arkakuso eta Elene. Eta, bueno, bermatu nahi genuen, zuzeneko honetan, nor bere hizkuntzan hitz egitea, ez? Queríamos garantizar que cada quien podera falar na súa lingua, entón, eu vou facer la voz de traductor, máis ou menos, son a versión de AliExpress, porque tiña que vir outra persoa, máis, en fin, iso, beste pertsona bat etorri bartzan itzultzeko, orduan, nik itzuliko dut, euskaraz dagoena, galegora, vou traducir o que falemos en euskera o galego, de forma simultánea, non vai ser como agora, e van escoitar iso a xente que este seguindo o directo desde Twitch en galego. Vale, hori bakarrik galegoek entzungo dute, eta ez guk. Orduan, ba bueno, utziko dizuet hemen, eta ni joango naiz itzultzera, vale? Bou menbora a traducir e tal, e xa, pois, a xente galega eskoitarame, no resto non, entón, bueno, quero vos, maite zaituztet, ale, agur. Agur, Jokin, agur, Jokin, begira, Elene, orain, badugu. Ale, izetzen da guzti, guain. Hemen. Tokia, lasai-lasai egotiko, jarri gaitezki, hola, apat, txikitan bezala. Eta, bueno, lehen ez zaigu aditu, baina agortu dugu txateko jendea, hortxe badago Spidermander, Aroa, Jundiz... Nera izpa, Zurine... Eleneren aizpa, Arretxe... Bueno, kaixo, superprofesionala, bueno, superprofesionala, baina ez dugu aztu behar, hau Twitch dela. Bai. Etxeko style. Osa, eta, bueno, hemen ere badugu publikoa, eh? Ojo, cuidado. Txalo! Honena da, txalo egin dugula, eta Jokinek ere egin duela txalo. Ba, bueno, pixkat, gure gonbidatuak aurkeztu aurretikan, agian aipatzea... Badala ben gaudela, ez gaudela gure etxetan, ikusiko duzuen bezala gure fondoa ez delako betikoa ez, Eleneren kasuan, ba, TikTokeko fondoak eta nire kasuan Twitchekoak. Eta etorre gara ona, horeretara, badala bespaziora, hemen gabiltzalako Jokin, Elene eta Irurok, ba, duela denboratxo tarte txiki batetik ona... Gauzatxoak prestatzen. Gauzatxoak egiten, prestatzen, eta, bueno, espero dugu... aurrerago ere, horrelako gauzak ere forma hartzea eta ikustea eta gaur gaude superpozik eta superurduri, uste dut argi dagoela. Bai, bai, bai. Azkenean, hau delako lehenengo gauzatxoa egiten dugula. Hemen, hola publikoki. Hori da. Eta bueno, zuzeneko honen helburua da, bagu euskal edukizortzaileak ean ez, interesgarria edukizitzaigun, beste hizkuntza gutxituen edukizortzaileak ezagutzea, eta behaien egoera, behaien komunitatea, eta bar, beraz gonbidatu ditu Galiziako bi edukizortzaile, kontatzeko behaien prozesuak, behaien nola ikusteuen Galiziako komunitatea, bai sortzaile aldetik, bai ikusle aldetik, eta bar. Hori da, orduan, eskatuko diegu, ja... pasatzea, ne eta Frani, baitugula hor bestaldean konektatuta, momenturen batean euren bideoak aktibatuko dituzte eta audioak, eta lehenik eta behin agortuko ditugu, kaixo! Kaixo, ne, kaixo, Fran. Hola! Hola! Eta, bueno, horrela gidoia prestatzen, pentsatzen genuen hasiera batean, guai egongo litzatekela, zuek ere ezagutzeko euren buruak aurkeztea, baina guk egin beharrean, ez, Elene, horretu da? Haiek, pixka kontatzia, zeiteuten, ze edukimota sortzen duten, nun... Hori da. Orduan, a ber, zuetako nahi duzuena, adibidez, ne, hasiko zara zu? De acuerdo, perfecto. Antes de nada quiero dar las gracias por convidarme a este espacio porque me parece muy chulo hacer estas conexiones entre Galiza, Euskal Herria y sobre todo que haya esta posibilidad de hacerlas simultáneamente en las dos lenguas. Eu chamo Mené, más en las redes sociales son Neumático, con dos S y con K. Básicamente, eu comencé en las redes sociales a hacer contenido en galego un poco de rebote porque lo que acontece es que eu...
teño 20 anos e cando foi isto do confinamento, xusto estaba en segundo de bacharelato e tiña que estudar para Sabau, as probas de selectividade. Entón, un pouco para continuar estudando e porque quería pois facer algo mentre estaba no confinamento, comecei a facer vídeos no YouTube facendo resumos do temario de bacharelato, que é algo como pouco atractivo, pero no momento servíame para continuar estudando. Entón fixen precisamente resumos do temario de literatura galega, porque a min a literatura sempre foi algo que me interesou moito e porque non había contido específico para segundo de bacharelato, para Sabau, para estudar esa materia. Entón, eu sí que xa había tempo que vía contido en galego, sí que pensaba que me interesaría en algún momento facer contido en galego, entón iso foi o que me deu un pouco os ánimos para comezar a facer realmente contido, que é o que fago agora, xa non me dedico a facer cousas de bacharelato da escola, xa estuve na carreira, xa non tería moito sentido. O que fago é basicamente falar de libros en galego, e tamén falar alrededor do colectivo LGBTIQA, alrededor deses libros. Entón, eu principalmente estou no YouTube. Sí que é certo que últimamente fixen bastante conteúdo para Instagram, pero a miña rede central é o YouTube. Tamén estou no TikTok, Instagram, Twitter e outras redes. Joé, begira, Helene eta Jokin, ikuste dute hemendikan ere ideiak hartu ditzazkegula, ez? Edukia sortzera begira, ez azkenean guere kolektiboko pertsonak ara, eta bueno, ez dugu aipatu, baina txatean zaudeten euskaldunei aipatu eta hemen zaudetenei ere zeo zer ulertzen ez baduzue, ba, galdetzea, eta gu saiatuko gara azaltzen uste dugu nahiko erraza dela galegoa eta gaztelania antzekotasun handiagoak dituela aldiz euskarak eta gaztelaniak, baina ulertze aldera. Eta bueno, ja, mini chapita que... Unha cousa antes de pasar, que sí que me esquecín o dicir de presentarme, que podedes tratarme tanto en neutro como en masculino. Vale. Vale. Eta uno, orain Fran geratzen zaigu. Oi, seu son Fran da Lobeira, creo contido en YouTube, Twitch, Facebook, Instagram, Twitter, algo en TikTok, moi pouquiño, está en Cubeiros, a rede de TikTok da Lobeira, e tamén nalgúnha máis, más todo un coido que hai de conta da Lobeira Today tamén, e aí estamos pues, facendo conversas, facendo programas, sobre todo programas conversacionais, pero, vamos, centrados últimamente nos directos, en directos multitemáticos e en multiplataforma, transmitindo en varias plataformas á vez. E a maiores, pois estou metido, o mesmo que Né, que é socio tamén, estamos na Asociación Cultural Obradoiro Dixital Galego, da que teño o orgullo ou a condena de ser presidente. Entón, aí estamos, creando por ambas partes, non? Bai, gero aipatu duzun elkarteaz nik uste dut interesgarri izan daitekela pixkat. Bai. Sakontza baina lehenago, hola pixka eta aterrizatzen joateko eta kokatzen gure buruak kokatzen joateko ez, nahiko genuke holako nolabaiteko hurbilpen bat egin, ba, bertan sarean edukia galegoz sortzen dutenak, ba, zegoera. Hori da, behin ja jakinda bakoitzak zeite zuen, ze eduki mota sortzen dezuen danun, guain irte zegoen tezgarri esango zala, jakitia, ba, nola da on, Galiziako komunitatean egoera, nola ikusten dezuen. Hori da, bai, agian sortzaile aldetik ez, daudela bi perspektiba, eta guk hemen badugula ere lantzeko parada eta lantzeko tartea eta bidea ez. Hori da. Eduki sortzaile garen aldetikan, eta baita komunitate aldetikan ez, eduki hori kontsumituko dutenen aldetikan. Orduan, ba, hori, ea ze kontatzen diguzuen. Eu penso que, centrándome un pouco no YouTube, porque é a rede onde eu máis traballei ou onde eu máis me centrei, penso que o que aconteceu na Galiza foi, sobre todo, que durante o confinamento houve moita xente como eu que comezamos e tiñamos unha comunidade bastante montada de xente que sí que subía periódicamente vídeos. E penso que a xente desa comunidade moitas veces foi pasando do YouTube a outras plataformas, desa comunidade que había alrededor do 2020.
agora sí que vexo que concretamente no YouTube hai, ou a min dame a sensación de que hai menos xente, polo menos de conteúdo como meu, ou máis ou menos da miña idade, ou de un conteúdo que eu sí que consuma, ou que eu me relacione, ou crear conteúdo tamén, pero continúa aí a comunidade. Sí que penso que hai unha cuestión que rodea todo isto de crear contido nas redes en galego, que moita xente que creamos conteúdo, facémolo porque nos apetece, porque temos ganas, pero non é algo que lle saquemos moita rendibilidade ou que se traduza en nada sostible, sustentável. Entón, claro, moita xente tiña proxectos moi interesantes, pero como iso non é sustentável moitas veces, pois acabou por deixalos, pero cada vez hai novos proxectos que están moi ben, pero moitas veces acaban por fracasar por esa cuestión. Vai, ori guri, pero sí que hai tentativas de facer comunidade. Vai, vai. E tú, Fran? O sea, estás tú, Ben. Ben, escapouse. Eu penso que a situación podería ser infinitamente mellor, obviamente, tirando a esa y ese aspecto idílico, ese futuro idílico no que todos nos queremos ver, molaría poder rendir económicamente todo o que facemos, pero coincido con Né no que di de que moita da xente que facemos contido, facémolo porque nos presta ou por convicción, por cabezonería moitas veces, por dar polo saco a esa xente que di lo tienes que hacer en castellano que te va a entender máis xente. Pois non, é dicir, quero facer en galego e a veces é unha cuestión, como dicía nunha conversa que tiven con Guadi Galego tamén en liña, facémolo moitas veces por militancia, por pura militancia na lingua, sen gañar nada máis. Que pasa? Que moita da xente que quere rendir isto, pois ten que facer determinadas concesións ou o contido que fai, ou o tipo de mensaxe que manda, ou o tipo de plataforma que usa, ou mesmo a lingua. Neste caso, é o que máis pena dá é cando alguén ten que ceder e irse ao castelán para poder vivir disto, non? Que é o que quere, o mellor, finalmente. Entón, a situación é esa, non é a peor das situacións a dos creadores de contido en galego, pero sí que podería ser moito mellor. Eta comunitate aldetik, ze biek aipatu duzue, ez? Piskate lehen ez dakit, ze iruditze zaizuen. Bai, sortzaile aldetik. Sortzaile ikuspegitik, ez? Horria, zuek nola ikustezue galego, oza, kontsumitzaileen, eduki kontsumitzaileen komunitatea, prestutasuna dakate, bilatzen dute eduki hori, iristen zaie... Badago. Ze, euskararen kasuan, sentitzen dugu askotan, falta dela, ez? Eta oraindikan falta dela, ibilbide hori ez, egoteko etengabe hori da. Euskarazko edukia kontsumitzeko aukera izatea. Hori da, ze beste, eta dagoenak ze ikusgarritasun daka, ze errestasun daka jendea iristeko. Doulleu. Se queres? Doulleu. Temos un gran inimigo, tanto vos, os falantes de euskera, como nós, os falantes de galego, que é o Google. Google non posiciona os vídeos con audio en galego. E cando ti creas un vídeo, deixache seleccionar que poñas o idioma no que está ese vídeo. Vos no voso caso euskera, nos no noso caso galego, outros en portugués, outros en brasileiro, moi ben, pero despois non filtra, non deixa facer unha busca por esa lingua, senón que eu teño que poñer na barra de buscador galego, e entón sáeme de todo menos o que eu estou buscando, porque si polo que seña estou buscando análises de coches en galego, vaime sair de todo menos análises de coches. Porque van sair vídeos nos que na liña do título poña galego, porque as etiquetas nese aspecto non as usan para iso. Entón, o gran problema que temos é o propio buscador, indexador de Google que non fusca. Pero polo resto,
a comunidade está aí, o que pasa é que a, os vídeos, eu coido que moitas veces non chegan a toda a xente que teñen que chegar. Sí, completamente. Ese parece o problema principal. Sí que é certo que a nivel comunidade, penso eu, ou polo menos como persoa que... bueno, eu sí que estou na asociación, pero non estou tan implicada como pode estar Fran, pero sí que como persoa que consume conteúdo en galego tamén, que eu non so creo, eu tamén son desas persoas que ve o que fai outra xente, estou vendo como antes, por exemplo, o que comentaba, no YouTube no confinamento houve un boom, e agora parece que esa xente como que nos fomos dispersando, pero agora mesmo está vendo no TikTok tamén bastante boom, e hai un monte de xente que está a crear conteúdo, o que sei, Sara Seco, por exemplo, é unha persoa que fai blogs diarios e ten moitísimos seguidores, non sei agora o número, pero... quero dicir, hai xente que está criando, hai xente que está tendo medianamente éxito, que bueno, despois isto é algo do que podemos falar máis, hai que guiarse polos números ou non, vai, pero sí que hai esa comunidade. Non sei se que... Vai, es, hori ya beste kontu bat dela, zer den arrakasta izatea, vai, baina, bueno, lehen aipatu duzu, ez, elkarte bat... sortu zen utela, ze bueno, guere hemen hasi ginen, ba, hor egon zelako nahi bat edo saiakera bat, hainbat eduki sortzaile batu ginela elkarte bat sortzeko asmoarekin, bueno, hori izan zen aitzakia, baina bueno, hor geratu zen eta gero ba, hasi ginen hemen gu hirurak ba, beste bide batetikan, eta hori eta iruditzen zaigu oso interesgarria ez jakiteko agian nola asmatu ere ba egikaritu ezen edo pausoak eman ez genituen pauso hoiek emateko ideiak emango dizkiguzuelako bai antolatzeko moduan edo izan ditzazke zuen erronka bezala. A asociación nace un pouco para dar visibilidade, para dar esa visibilidade que moitas veces non se apreciaba, ¿no? ou non chegábamos a ver tanto nos medios en lingua galega de na Galiza como nos medios de prensa, como na propia internet, como na propia plataforma, neste caso, tanto YouTube como Twitch como en podcast, non? Entón, nace un pouco para dar visibilidade a esas creadores, visibilidade a ese contido, e tamén pues, para afrontar determinados gastos que estábamos comezando a ter como comunidades, non? Pero claro, éramos comunidades, estábamos aí moita xente, creadores de contido, pero non había unha organización para decir, oe, quen fai fronte a este gasto de servidores que hai que facer? Ou quen fai fronte a isto outro? Pois, tamén para iso, pois, se xera un pouquiño ese tecido asociativo que, como digo sempre, é moi necesario á hora de apoiarnos unhas persoas ás outras, non? E iso, o sea, basicamente naceu para iso, para dar esa visibilidade que nos faltaba e tal. Inicialmente, como en todas as proxectos de en liña, había moitísima xente, si, sí, vamos pa diante, tal, non sei que, e isto foi un pouco como esa pelea de vamos a darles, tal, non sei que, e chegamos cinco ou seis a constituíla e tal, pero grazas a Deus, pues, toda esa xente que dicía si, sí, veña pa diante, pues, finalmente se sumou, pasamos das 50 persoas agora mesmo nesa asociación. Vai, Asociación Obradoiro Digital Galego. Bai, azkenean nik uste dut ere hor badela herri mugimenduan eta gizarte mugimenduetan geroz eta gehiago ikusten den joera bat, ez? Bereziki agian ez dugula asmatu, alde batetik nola egin saltoa, ez? Digitaletik, espazio digitaletik, espazio fisikora, eta gero ere dela gaur egun ditugun bizi modua baino gehiago ez ditugun bizitzeko, ba, ez dakit nola azaldu ez, denbora faltak, eta azkenean dira interesak eta zer lehen esten dugu. Hori da. Eta Fran, esan dezu adibidez, elkartia sortu zen utela, eduki sortzaile galegoei ikusgarritasuna emateko. Ah, bale. Adibidez, Fran, esan dezu elkartia sortu zen utela,
ba, eduki sortzaile ikusgarritasuna emateko helburuarekin. Estia zuentzute? Izan dugu lapsus bat gure itzultzailea dago emozionatuta. Asko maite dugu, Jokin. Ez ba, hori, Franek esan du, edukia, oza, elkartea sortu zala, ba, Galiziako eduki sortzaile ikusgarritasuna emateko helburuarekin. Eta ze, ba, uste interesgarri esango zala jakitia, ba, ze gauza inditu zuen, edo ze erronka dazka zuen, hori lortzeko elkartearen elkartetik. Bai, eta aurrera begira ere. Hori da. Home, básicamente, estando no noso primeiro ano de existencia, porque isto se constituiu en setembro do ano 2022, o noso primeiro obxectivo era existir. É dicir, non decaer, que non morrera durante eses primeiros 12 meses e dala a coñecer. Nesa xeira de cousas, pois, puxemos un stand no Culturgal, nunha feira de cultura galega que se fai en Pontevedra. Imos ter un stand no Festigal, que é un festival que se fai coincidindo co Apóstolo, co Día do Apóstolo, en Santiago de Compostela. E basicamente é iso, chegamos a un acordo con Punto Gal, con unha asociación que fai dominios culturais en lingua galega, Punto Gal, e hai como un pequeno desconto para aqueles que queiran facer un dominio en Punto Gal e que señan socios da asociación. E despois temos algúns acordos que a partir de setembro comezarán a ver xa a luz, como charlas, formacións, cousas así, pero aínda está todo moi no aire, porque o principal era desenvolver a web para darlle visibilidade a historias, perdón, porque está pasando o vendedor de patacas por aquí. Entón... Ah, lasa, e hemen ere badugu topoa pasatzen dela gutxiro, gainera orain kanpaiak ere entzuten ari dira, así que lasai. Hemen lehen esan dugun bezala, hau da oso etxeko zuzenekoa. Twitch da. Bueno, pois o tema é ese. Era un pouco facer a web, dar visibilidade e existir. Ese era o noso primeiro ano. A mí que me parece interesante do Obradoiro Digital Galego e a cuestión que, bueno, Fran non comentou, pero antes como que deixou caer, de que se entrades na páxina agora mesmo do Obradoiro Digital Galego, tedes un catálogo de xente que crea contido en galego. Están filtrades moites por categorías ou incluso redes social, é algo que creo que aínda está en construcción, se non me equivoco. Xa vos digo, falo desde unha persoa que non se implicou tanto na asociación, pero sí que estou asociada. Claro, iso é moi importante polo que dicía Fran ao principio, nós non temos como encontrar esa outra xente dentro das propias redes sociais en moitos casos. Por exemplo, agora mesmo no Twitch non existe unha etiqueta que diga que este directo está sendo en galego, entón a xente non nos pode encontrar se vai buscar pois iso, unha etiqueta que diga que os directos están en galego. Entón, pois ali recopilan pois a xente que emite en Twitch, que está no YouTube, que está tamén en podcast en galego. Non sei se queres contarte un pouco máis, porque é unha cuestión da que ti sabes máis. A verdade é que a web está prácticamente desenvolvida, non, home, sempre é mellorable, todo é mellorable, pero temo a sorte de ter aí a Fedello, que é un crack das webs, e currouse unha web super dinámica, super chula, e na que podedes atopar pois, máis de 700 entradas de creación en galego. Non levamos nada diso, é dicir, é completamente gratuito, calquera que teña un proxecto en galego en calquera rede audiovisual en audio, en vídeo ou ambas, pode encher un formulario web que hai na web, é dicir, encher os datos, chéganos a nós e tras un breve estudio de ver que sí, todo en galego, pois darlle pa diante.
Entón, penso que é un proxecto moi bonito, moi, moi esperanzador para esa xente que dicía, jo, é que eu fago contido e non chego a ninguén. Pois agora vas ter dous bots replicando, un de YouTube en galego, outro de Twitch en galego, e outro terceiro de podcast en galego, replicando continuamente en Twitter cada vez que alguén publica algo, aparte replicando nas nosas canles de Discord e na web, todo centralizado nesa web, que me parece moi chulo, empezar por dar visibilidade á xente, ainda que a xente pues, inicialmente, pues, haxa xente que está sendo replicada e que non quere colaborar coa asociación, pero bueno, a nos danos que igual, nos visibilizamos todo o contido mesmo. Joder, ze guai dena, ze niretzat, o sea nago superpozik, ze entzoten ari naiz esaten duzuena, eta ezagit, baina badaude gauza de xente ja hor apuntatzeko moduan, egongo banitz publikoan, egongo nintzatekena apuntatzen. Nola, osea, ze sentsazio daukazu orain artekoa? Ba, momentuz kriston ondo, ikuste ezagit galegue... Bueno, begiratzen dugu ara, zegu pantalla, eta ikusten dugu baditugu hor. Eta hor, horrela begiratzen dugu bazoi kamerari. Asko gustatzen zaite honen entzutia, ze ikustiare bai, ba, beste hizkuntza gutxitako jendeak olako ekimenak eta olako gauzak aidara egiten da bide hori ere guk indezakeula eta ideia hauek hartu eta olako bai, gure komunitatea indartzeko, ba, asko gustatzen zaite ikustiare bai, lanketa hau daula beste lekutan eta esperantzagarria irutzen zaite bai, guretzat. Jokin ezakigu zerbait esan nahi duzun hor, hauts, atzeko hautsa bezala. Vale, esaten du ez ez lasai, ezagiko entzuten. Duzen, baina, bueno... Altuago, vale, barkatu. Ze txatean eta ongi entzuten duzue volumen onarekin, baina jokin gaixoa, pues, ja, gehiagi dauka itzultzeko, eta hemen Elene dago raka, abiadura handian, eta gainera, horrela basu, txuleta errezitatzen egongo baze, balitzu ezala azterketa batean. Baina, bueno, gogoratzeko txatean zaudetenen dako eta hemen zaudetenen dako ere baduzuela edo zein momentuan ba, galderak botatzeko aukera eta guk ba, plazaratuko ditugu. Eta, bueno, pixka eta aurrera egin ahala aipatu dugu, ez? Orain arte, bai nola dagoen egoera, nola den elkarte, aipatu duzuen elkartearen kontua, eta ba, guri ere interesgarria iruditzen zaigu jakitea ea zuen kasuan nolako implikazioa dagoen instituzioen aldetikan ba, eduki sorkuntzari begira, diot xareko eduki sorkuntzari begira. Bueno, hemen ikutatako batek aipatu digu, bueno, parentesi txiki bat. Bai, parentesis. Twitchen, nahizta ezion teknikoki etiketa bat galegoz edo edukia sortzeko. Euskaraz. Interesatzen zaion antzat, igual, streamer galegon bat dago ikusten. Ez dela ofiziala, baina koordinatuaz indaitekela Twitchen etiketa bat, nahizta ofizialki ezion. Hori da, bueno, hori da. Bai, hori azalduko dugu gero, eta hori. Bai. Parentesi hau itxita, eta mi eskere ben zaudete publikoari ere, ba, plazaratu digu zuena ba, datutxo hau. Eta, ba, hori, aipatu dugu ez, pixkat rebobinatze eta kokatze aldera, aipatu dugula egoera, aipatu dugu ba, elkartea ez, ba, zerbait gehiago ez militantzia bezala, baina baita antolakuntza aldetikan. Baina eta instituzio publikoetatik, ez da, gian, Elene? Bai, osea, badaki beba, hainbat gauzain iteituela Galiziako instituzio publikoak, haietako bat, ba, adibidez, YouTube eiraz, zariak eta bar, eta nahiko genuen ba, pixka jakin hori ze implikazio dakaten eduki sorkuntzan ba, Galiziako instituzioak eta itentuzten ba, ekimenak eta gauza. Sí, aquí na Galiza temos un premio todos os anos que se chama YouTubeiras, que non sei se ali tedes algo semellante, pero nos aquí temos nalgúns concellos, nalgúnas universidades tamén teñen ese departamento, nalgúnas deputacións, que son os servizos de normalización lingüística, que basicamente son servizos
que intentan facer actividades que promovan o uso do galego, tamén moitas actividades relacionadas coa mocidade, coa xuventude. Entón, estes servizos de normalización lingüística xuntáronse e crearon un concurso de creación no YouTube, que é o concurso Youtubeiras. Comezou tendo algunhas categorías como poden ser pois vídeos tutoriais, vídeos de opinión, e pouco a pouco foi avanzando para reflectir un pouco máis a realidade da rede, como que se comezou a crear máis ou menos unha comunidade arredor do propio concurso, porque basicamente esta era unha cuestión de que todos os anos arredor dunha certa data podías presentar o teu canal e había uns premios. Pero claro, grazas a eses premios tamén foi como máis xente animándose a entrar a crear conteúdo en galego e pois a continuar con este conteúdo, e tamén tiñan como ese apoio económico por pouco que fose, e aparte eran pois uns premios limitados tamén. Pouco a pouco, ainda que Youtubeiras, eu creo, non se creara tanto con esta cuestión como pode ser a Asociación do Obradoiro Digital Galego de crear comunidade, si que eu penso que cada vez intentan máis pois asistir a esa comunidade en algúns detalles pequenos. Sí que é certo que é moi importante que exista esa outra parte da asociación, pero bueno, Youtubeiras está aí, tamén están facendo pois obradoiros polos centros de ensino para que a xente nova tamén coñeza un pouco o YouTube en galego. Tamén fixeron pois colaboracións con persoas que creamos conteúdo e que gañáramos algún premio ou estiveramos nomeades en algún premio para que fixésemos vídeos explicando como gravamos os nosos vídeos e como os publicamos para xente que lle poda interesar crear vídeos no YouTube. Fixeron tamén algún directo que estivestes vos por ali. Sí. Entón, pois bueno, é unha iniciativa que naceu como un curso que inicialmente pois deu tamén, creo eu, o pulo a moita xente para que comezase a crear conteúdo no YouTube, pero que claro, que falta ás veces un pouco sensación de comunidade durante todo o ano, porque ao final isto é algo temporal, que agora, de feito, non sei se xa están as bases ou sairán dentro de pouco de Youtubeiras, pero claro, neste período que se abre o concurso podes enviar o canal e hai os premios. Non naceu tanto con esa visión de comunidade, ou dame a sensación desde fora, pero está se construindo ainda así, están avanzando en ese sentido. Joder, zein interesgarria, ezakit, Fran, zuk gauzaren bat gehiago gehitu nahiko duzuela. Hemendikan ere aipatzea, aipatu dute txateanea zuen elkarteko webgunearen esteka pasatzerik ote dagoen. Gero Twitterren estekatuko ditugu gauza guztiak, ze gero galdetuko dugu ere hainbat referenten inguruan, eta beraz horrela ere bilduta geratzeko, eta hori ezakit, gainera nik adibidez nek esan duen moduan plazerra izan nuen Youtubeiraseko konbersa batean Franekin batera parte hartzeko eta itzela izan zen hau bezala, ezagik gehiago, osea, Youtubeiras eta instituzio publikoen implikazioan inguruan zeo zer gehiago gehitu nahiko zenukeen, Fran? Eu quero dicir que Youtubeiras cando nace nace cunha intención que é a de animar a mocidade a crear contido en galego en liña, neste caso na rede social YouTube. Non nos esquezamos, é unha rede social, YouTube é unha rede social. E claro, nace con ese ánimo de animar a esa mocidade a crear tal, pero como a todos os proxectos que levan cartos, ao final hai moita xente que creaba, que se descubreu ademais, porque así como moitas persoas comezamos creando contido grazas a Youtubeiras, continuamos a pesar de que Youtubeiras morría cada vez que se remataba o certame, desaparecía prácticamente da rede ata o certame seguinte do ano seguinte. Sí. non tiña continuidade anual, sino que eran durante uns meses. Ao revés diso, había xente que creaba contido, o que se chama contido ad hoc, creado es profeso para YouTube. Esas canles que nacían para presentar 5 ou 6 vídeos a Youtubeiras, en canto remataba a Youtubeiras, quedaban en silencio.
E daba moita pena, por exemplo, a min, dábame moita pena ver como, como moita xente facía contido moi válido, en casos moi bon, e non continuaba facendo. É dicir, poñía eses 5 ou 6 vídeos aí e esquecíanse, ou iban a súa canle principal en castelán, ou de repente desaparecía ese contido, se quitaba de aí e non se sabía máis. É dicir, daba moita pena iso. Entón, pois, aparte diso tamén, pois, temos o que dixo Né, non? Moitas cousas que fai a propia youtubeiras, pero aparte de youtubeiras tamén temos moitos colexios, moitos equipos de normalización lingüística nos colexios que chaman a xente para dar charlas. Hai tamén unha serie de estamentos oficiais como o Consello da Cultura Galega ou como a AGAL ou tal, que tamén teñen en conta a creadoras digitais. Entón, ao final, sí, as institucións están facendo cousas, pero van pase niño, porque tampouco, non sei, a sensación que teño eu, persoalmente, e isto é unha opinión, é que a cousa vai lenta. Non se entrega, non din, ala, veña, cartos aí e faced o que queirades. Non, miran moito o que se fai todo o tempo. Vale. É que tamén esta cuestión de se consideramos que facemos realmente un traballo ou non. Porque, por exemplo, agora sí que comeza, eu vexo que comeza a haber institucións que intentan colaborar con xente youtubeira. Por exemplo, Fran, falabas do Consello da Cultura Galega, a nos encargounos uns vídeos precisamente para, bueno, unhas palestras que ian facer, unhas conversas que ian ter, entón encargounos uns vídeos para promocionar esas palestras, e iso está moi ben, máis alo de promocionar, pois iso, cun premio, facer, encargar un traballo tamén, que a mín pareceme algo moi importante que tamén se dea desde as institucións. Tamén agora unha deputación, a deputación da Coruña, creo que foi, colaborou con Ola Xon Mario, por exemplo, que é outro creador de conteúdo no YouTube. Eu, por exemplo, sí que desde a miña perspectiva de persoa de 20 anos, por exemplo, teño participado en algún concurso de iniciativas en xeral. Por exemplo, a Deputación de Pontevedra ten un concurso de xente nova que fai cousas en xeral. Teñen apartado de emprendemento, de literatura, de iniciativas tamén máis dentro das escolas. Eu, por exemplo, sí que dentro da Deputación de Pontevedra deronme un premio por conteúdo audiovisual a través do canal do YouTube. Pero tampouco é específico, quero dicir, aí se presentan tanto curtametraxes como eu con canal do YouTube, tamén se teñen presentado podcast. Entón, moitas veces, sí que hai espazos onde pode haber conteúdo en redes sociais, pero tampouco son específicos e ás veces como que non se considera o que faz como un traballo. Dentro, xa non sei tanto se dentro de institucións ou non, pero tamén hai xente como nos televisión que tamén ás veces intentan dar un pouco de visibilidade. Unha televisión, non sei se dicir independente, porque non é como a CRTVG, que é a televisión galega, que é como a televisión galega por excelencia, non sei se dicir oficial. Despois está Nos Televisión, que é unha empresa un pouco independente que intenta facer conteúdo alternativo, e tamén me parece interesante que xente como Elus están a facer moito conteúdo en redes, están facendo conteúdo case especificamente para YouTube, e iso tamén me parece interesante. E ás veces pois fixeron tamén unha iniciativa de entrevistas a xente creadora. Bai, guk horretan ikuste dut ere Amaika Telebista agian dela gehien inbertitzen edo saiatzen ari dena edukia saretik eta sarean sortzera begira, ze azkenean ez dakit TikToken nola ikusten duzunzuk Elene, baina iruditzen zait egin diren saiakerak izan direla Franek aipatu duen bezala oso esporadikoak, dal lehiaketa bat eta jendeak aurkezten zuen, ze ez dakit norbaitek gogoratuko duen hemen bazegoela bere garaian Telleria nahiek aurkezten zuten gure kasa saioa, uste dut horretan izan zela, egon zela urte batean aspaldi, osea nik nire kanala ireki eta osea duela 8 bat urte horrela, eta egin zutela nolabaiteko YouTubeko euskarazko kanalen edo bideoen lehiaketa moduko bat, orduan aurkezten zenuen ze pasatu zen, bazegoela gaztelanian edo espainolez bideoak grabatzen eta YouTubera igotzen zituen
zenbaki handiko euskaldun bat, eta zein zuen kanala, baina gaztelera, euskeraz, eta egiten zuena zen, ba, ja, zeukan edukia, euskarara, euskaraz egin, ez? Eta azkenean, pues, baduen komunitatea eta gurea, pues, ez da berdina. Baina hori, osea, hortik kanarago, kanal hori jazegoen, hilda, baina, bueno, gaurkora ikusi etorritan, gaur egunera etorritan ikuste dut, ikusten dudana da, de, venga, non daude nerabeak? Nahi dugu, nerabeek nahi dugu, kakotxen artean, nerabeekin konektatu. Pues venga, guazen sare sozialetara, eta joango gara sare sozialetara, baina ni heldu bezala, nire heldutasunetik egingo dut, proposatuko dut edukia. Eta zi izango da? Zetago TikToken pilo bat. Lehiaketak, zozketak, eta hori, eta hortik kanarago ez, ja gurekin harremanetan jarri direnean, eta nik uste dut hor nek esan duela, eta orain utziko dizut hitz egiten nagolako pilo bat enroiatzen, kontuan hartzea lan bat dela. Hori da. Urun, nahi, aibiz, bai, itxezki proposamenak, ba, egiteko kolaborazioak lehiaketekin eta bar, ba, bultzatzeko eta jendeak aparte hartzeko lehiaketa horietan, talde batetik iruditzen zait, ze instituzioen aldetik itean gauza bakarrenetakoa da ez daula, ba, ondo horare bai. Berbale, barkau. Neire iritsi zaizki proposamenak daula, ba, igual lehiaketa horiek bultzatzeko eta kolaboratzeko haiekin, ba, jendeak parte har dezan, eta batzutan bai, akordio bat, kontanuki duela nadala, akordio batia iritsikea, eta dan oso ondo, baina esan deuna da, nire ustez, arazua olako ekimenana lehiaketan eta hola da, ba hori, ba, lehiaketak iraute baitu, iraute baitu hilabete, jendeak ba, parte hartuko du hilabete, eta gehoia, ja, aturren urte arte, listo. Osea, ez du jarraipen bat lortzen, ez du lortzen, bat emat azti edukia sortzen eta jarraitzia eduki hori sortzen. Bakarrikan helburu bakarran, bale, osea, azteko jendia edukia sortzen, emate gondo dola, baina ez da lortzen jarraipen hori. Eta nik uste hori dala gehien landu behar dauna. Ez jendia ekartzea bakarrik, baita jendia mantentzia, bai sortzaile bezala, bai ikusle bezala, eta ez bakarrik, bueno, hartu parte jabete honetan, irabazi saria irabazte baizu, eta jatorren urtean ja ziezo berriro, eta bestela ja ez. Bai, hori oso garrantzitsua dela iruditzen zait, bereziki, osea, planteamenduak egiteko orduan. Baina, bueno, orain pixkat erlaxatzeko eta horrela guk bitartean errepasatzen ditugu txateko galderak ezakitzuek ere izango dituzuen hor galderaren batzuk. Baina gustatuko litzaiguke ba, galdetzea, ze, bueno, guri, osea, guk ezagutu nahiko genituzke ere, ez, ba, beste eduki sortzaile batzuk, eta horretarako, pues, galdetuko dizugu ea zein proposatzen dituzuen, eta gero, ba, guk baten bat, edo baten batzuk aipatuko dizkizuegu. Pues, ego, sekere, d'acordo. Eu, sí que zarto que a mí siempre me gusta como tirar para redes da que usón, como se naces en una red, no, pero eu principalmente crío conteúdo para YouTube, entonces sí que me gusta tirar para YouTube, dame moita mágoa que a xente que para min é referente no sentido de que pois se cadra criaba conteúdo tú un tema que a min me prestaba moito, me interesaba moito, moitas veces ten os canais abandonados porque iso, comezan, pero entre o traballo que leva, que moitas veces pois non hai rendemento económico, que cando che queren pagar é pagar con visibilidade, e ti non pagas autónomes ou non pagas a comida con visibilidade. Camisetas. Eso se ordaintzen zue, que autónoma, camisetekin, polchekin, visitekin, ¿eh? Edo, zure irudia ezagitzen bat aldiz telebistan, sare sozialetan eta zure hautsa irratian jartzarekin. Pero es que es enorme un método para pagar con eso, que me interesa bastante. No, pero claro, yo por ejemplo, sí que no YouTube, hay dos personas que a mí me parecen súper interesantes su contenido, pero eso, tienen muy pocos vídeos, son muy guays, pero cansa moito hacer contenido para una red como YouTube, pienso yo. Gente como Nuria Vil, que tiene un canal que se llama Coidado coa Cadela, es una persona que os seus vídeos de YouTube
son para min impresionantes a nivel de edición, a nivel das cousas que conta, do interesante que fai todo. Entón eu recomendaría vos ese canal, pero claro, agora xa non está no YouTube, sí que está creando bastante conteúdo, sobre todo para Instagram. Podes buscarle como Bill.Nuria, que é unha persoa que é recitadora, bueno, está facendo proxectos alrededor da poesía, das artes escénicas. E tamén hai outra persoa que facía conteúdo no YouTube que o deixou e que penso que se fose unha persoa que tería, que tivese máis apoio e se cadra, pois se houvese máis comunidade nese aspecto dentro do YouTube ou máis apoio a nivel económico e todo, se cadra, pois poderíamos ter máis vídeos desta persoa, non o sei. E Malva, que todomal.va, que tamén ten vídeos sobre todo de cultura pop, cuestións así en galego, rankings de películas de adolescentes, cosas así de ese estilo que a mí me parecían super interesantes. O corazón, sí. Entón, eu sí que vos recomendo que esta persoa, por exemplo, agora está facendo sobre todo conteúdo. Antes facía sobre todo conteúdo no TikTok, pero agora sobre todo está facendo un podcast que se chama Malva Duarte Falan de Misterios, que é un podcast que vai alrededor de misterios, pero que escoita tanto a miña nai como as miñas amizades, como o meu irmão. Quero dicir, gusta a todo o mundo, porque tanto Malva como Duarte son xente que fala xenial e que vos vai entreter moitísimo. Pero entón, como estou recomendando a toda xente que agora non está facendo conteúdo para o YouTube, sí que vou dicir que eu, unha das cousas que me pasaba é que eu sempre que vi a YouTube, xa non vi a YouTube en castellano, senón que vi a YouTube en inglés. Porque cuestións, por exemplo, eu personalmente, para o que vía bastante YouTube, era para informarme sobre cuestións alrededor do colectivo LGBTIQA. Eu sempre tiña referentes de Inglaterra, de Estados Unidos, de por aí adiante, e non vía a xente trans galega que falase desa cuestión, e a mí teríame sido moi útil ter referentes aquí na Galiza para saber que tamén era posible falar en galego, ser trans e ter unha vida feliz, poder falar diso en redes abertamente. Entón, por iso me parece moi guai o canal de Un Rapá Tranquilo, chamase. Un Rapá Tranquilo. E despois hai outra xente como Toshio que falan de viaxes, ou Olaxón Mario que fai vídeos un pouco arredor de lingua, de cultura, que tamén son moi interesantes. E xa deixo porque podo estar aquí falando media hora de referentes de xente que fai cousas moi guais. Hemen daukago Jokin, etengabe bihotzak egiten, dagolako in love. Ze bueno, hemen ez badakizue txatean zaudetenei, zer dauka TikToken? Ah, ez dakit badakizue, mena, eski Jokinek beste kontu bat daka TikToken galegoz. Hori da. Eta galegoz nitze egiteko taula. Eta orain lotxagorritzen ari da pixka bat. Baina, bai, joe, eta, de hecho, xa, Juan izan da Galizia da, ezagotu izan ditu bertako sortzaileak, eta, hori, osea, ezin dugu. Ja, min, tamén. Hori da, eta, bueno, ja, ez ditu, abandonatuta daukala, baina bueltatuko da, ni YouTubera bezala. Ez, bai, bai. Baina, bueno, eske, ni hor empatizatu dut nerekin, bai, itxoine, momentu da. Zer niri ere kostatzen zait asko YouTuberako bideoak egitea, da, gehien kostatzen zaidana. Eta, bueno, barkatu, Fran, moztu dizu. Dizia, de primeiras, Jokin, estás tardando xa en cubrir o formulario da web da Asociación Cultural Obradoiro Dixital Galego para indexar a túa canle de YouTube, aínda que este parada, se é que vai volver. Despois. E despois eu, como referentes, eu podería citar innumerables canles que xa non referentes, sino canles que veo. Que veo, anda que sí, canles que vexo asiduamente, pero prefiro cedervos a vos, a toda a xente que queira coñecer máis sobre o contido en galego, e cedervos eso, a ligazón, como nos dicían aí, pois é https://obradoirodixitalgalego.gal. Vale, todo xunto en minúsculas. Obradoiro Dixital Galego.gal e entrades na web e vedes esas máis de 700 opcións, tanto en YouTube, que hai unhas alrededor de 500, en Twitch, que hai unhas 100 máis ou menos, e despois
cerca de 200 que teñen a súa parte en podcast. Que pasa? Que moitas das de podcast se solapan coas de YouTube, entón, pois, por iso non sae a conta se sumas unhas con outras, pero sí. Obradoiro, digital, galego.gal, Obradoiro, de Obrador, Obradoiro, digital, galego.gal. A galego, a digital. Así, ah, estaba ahí en la mierda. Ahí o tecne. Espera, ¿cómo se pon? No sé, dar ya vuelta. Nah, ahí está, vese ben, vese ben, vese ben. Millesquerne. Vale, baditugu galdera batzuk. Falta zaizkigu, bueno, galdera bat eta gero erdi galdera bat. Ya bukaratze aldera, agian. Egingo dugu, galdera... falta zaigun horrela galdera totxoa. Eta gero agian irakurriko ditugu txateko iruzkinak eta galderak. Eta gero ja, pues, bukaera. Gure gomendioak, egia da. Bueno, zue gomendatu bizkugu zue Galiziako eduki sortzaile batzuk. Beraz, guk erabaki dugu bai, gomendio batzuk ematea. Interesadakien antzat, banatu ditugu sare sozialen arabera. Hor, naziko beha TikToketik, bani TikToken egoten naizelako, eta gomendatu nahi dut, Julenpo, alde batetik izan zarako euskeraz ikusi nuen lehenengo TikTokerra, eta ititu la humorezko bideoak, eta guain igual pixka gutxi bide egotzen, baina normalian bai egotea. Eta bestalde batetik, bega honegin, Dala Mai Etxebarria, Dala nutrizionista eta dietista, Eta Instagramen ere badao. Eta horrek bai oso bideo interesgarriak iteitu. Beraz, TikToken, bigo mendioiek, txatekoak ikusliak. Bai, azpitituluak. Gainera, Maik, bega honegik, iteitu azpitituluak bai euskeraz, bai zein gazteleraz. Hori da. Eta, bueno, gero salto eginda Twitchera, nik uste dut horrela aktiboenetarikoa direla pubgitar egiten dituela elkarrizketak gitarrarekin, ez, bera gitarra jotzen du, gitarra elektrikoa, eta egiten ditu elkarrizketak, ba, musika talde ezberdinetako, ba, gitarra edo basu jolei, eta egiten du hortikan, ez, ez da elkarrizketa, ez dira elkarrizketa oikoak, baizik eta beti musikarekin, ez, eta euren musika jardunarekin lotuta. Eta bestetikan ere, egongo diratezke maketo erratikoak, hori podcast bezala ere sartu ditzazkegula, kuadrilla jator bat, bilbotarrak, hori ja jatortasun horretan bagiar, ez, broma da. Barkatu ite jo hori. Asko maite ditu, santutxukoak direlako. Baina dela Bilboko auzo bat, bazpada galegoendako. Eta bueno, gero lehen aipatu du gure txatean. Eu dizei deskoitara jokin, non sei se cousa. Sí. Daude. Bueno, mentres escribino do revés, creo que se le ven. Ba, sim, se le. Orain entzu. Sí. Vale. O final, jokin. Vale, bai, maketo erratia, bilbotar batzuk oso jatorrak, elkartu direla, euskaraz hitz egiteko espazio bat sortzeko. Euren kuadrilekoen artean, ba, ikusten zutelako, ba, kalean agian ez zutela euskaraz egiten, eta nahi zuten ba, horrelako espazio bat. Eta gero... Lehen, @ekintakinek gure txatean utzi du, aipatu du, Jon Lizarazuk egin zuen webgune bat, gero jarriko dugula ere Twitter ari horretan, eta ezakit orain, ekintakinek berriz jarri partekatu al dezaken gure txatean. Eta bueno, eta ja YouTubera. Bai. Horri hortan dauna. Barkatu. Twitchen itean euskarazko streamerren da streamerran zea bat. Bai, pilaketa bat. Orduan izango dituzue hor orain arte egon diren erabiltzaile guztiak, baten bat zuk egiten baldin baduzu, hau ikusten ari zarela, zuk egiten baldin baduzu eta ez zaude,
ba, idatzi guzu edo idatzi jozu Jolizi, bertan sartzeko, gainera jartzen du nortzuk gauden afiliatuak nortzuk ez, pixkat ere kontabilizatzeko ez zenbat eduki sortzaile gauden plataforma horretan euskaraz edukia sortzen, gero horretan ere pilatzen dira klipak, eta baita kasuren batean, adibidez gu orain sartzen baldin bazarete ikusiko duzue webgunearen goikaldean agertzen dela ni zuzenean ari naizela, hau da, nire kanala zuzenean ari dela, ni baino gehiago, eta hori. Eta YouTubera, salto? YouTuben, gomendatuko diteu, Andrea González, da nire ustez Euskal Herriko YouTuberra. Momentu honetan, bai. Bai, ikotzen ditu blogak eta olako edukia, gaina zu baten agertzea ezarkakuso. Bai, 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 gaztea, eta makete erratiko. Eta makete erratiko, bai, gila, denak. Andreak ikotzen ditula blogak eta olakoak, eta arkakuso baten baten agertzea lare, bai. Eta makete erratikoak eta bar. Bai. Ba, ez dakit hori den, baina. Bai, esango nuke baietz. Bueno, eski hori egon zen Durangoko azoka dela kultur galen oso antzekoa ola pixkat esateko hor elkartu ginen. Are gara. Nondikan? Ah, bueno, ez, elkartu ginela eta oraintxe bertan ez dakidala bideo hor hori izan zela ze bakoitzak bideo bat grabatzen ari ginen, eta, bueno, sin más, inciso. Eta beste bat, dela gure ustez, ze hau, amankomunean erabake genuen, dela Euskal Herriak izan duen youtuberrik handiena. Bai, dela, eta ikonikoena, eta da... Babestu dituenak Euskal Herriko parranda asko, karaoke saio asko, eta da... Gabi de la Maza. Gabi, osea, da, ikonikoen, edozein euskal abesti, edozein... Atera, osea, publikatzen da, eta kiak baduzu karaokea. Bakazu, karaoke bertxioa, bere kanalian. Hemen dikan, Gabi de la Maza, we love you, hola. Hori da. Larogi mila jarraitza idazka. Eta ere bideo pillo bat, osea, hori bai dela YouTubeko prehistoria. Bai, bai, bai. Eta, bueno, baina ala ere, osea, badaude eduki sortzaile asko, baina, bueno, hola. Batzuk egiteko itxoin, badatorrela, gure jokin. Kaixo, hola. Bon, quería dizer tamén que no meu kanle de YouTube, nere YouTubeko kanalean, badago zerrenda bat, euskaraz sortzen duen eduki guziekin, osea, pertsona guziekin. Tamén teño unha lista na meu canle de YouTube, un pouco máis cutre, máis cos diferentes creadores de conteúdo en euskera en YouTube, entón, cos enlaces e tal. Está aquí, está, seis contenidos dicen aí, dicen, xa non sei, máis iso, vale? Eta, bueno, eta zerrenda luzeagoa quedo nire gomendioak nahi baldin badutu zuere, bere garaien arkakuso.eus webgunean, blogan ere pilatu nituen. Eta hemen, ni naiz oso txarra... Ah, bale, ere aipatzen... Claro, claro, claro. Hemen aipatzekoa da, gainera duela gutxi aplikazioa atera dute eta YouTubeko kanalak indexatu dituzte, dela Zernon ikusi plataforma, hau bereziki euskaraz ikusten ari gaitu zuen endako, baina euskaraz ikasi nahi baldin baduzu, euskaraz ikasten hasiko baldin bazarete, edo dagoeneko euskaraz ikasten ari bazarete, zernonikusi.eus webgunean izango duzue YouTuben euskaraz dauden kanal guztiak katalogoa. Eta hori, basartu, eta ziurrenik oraintxe bertan ekintaekin, nik partekatuko du webgunea, eta hortxe, aplikazioa deskargatu, ze aplikazioan izango duzu gainera YouTubekoa. Eta baten batek... Ligazon. Hori da. Bale, eta bueno, hori, ezakitzuei ze iruditzen zaizuen, franetan egiten baldin badugu, geratzen zaigu galdera, hola pixkat, polit bat, bukatzeko eta gero batxateko hemen publikoaren
galderei erantzun, zuen txateko galderei erantzun, eta gero ja bukaera polita egiten dio, itxera polito bat egiten. Bale, ongi? Bale, ba, lehen aipatu duzue, ezagitzuk egin nahi diezun galdera? Bueno, a ver, ya itzein deu un pixka komunitatean panoramaz, itzein deu initu gomendiluak, itzein deu guke bai initu gure gomendiluak, eta guain nahi du jakin, eduko zorkuntza bultzatzeko eta komunitatea bultzatzeko zuen ustez, zer inberko litzake, badakiu, adibidez, institutotan, ba, itaiara lanketa batzuk, ba, adibidez, pixka ekimen hori buruz itzein, eta zuen ustez, ze proiektu alko zianin, ba, gauza hauek bultzatzeko. A ber, esaten zuena zen, a ber, horrela... Vale, baina ere urrunago dago. Nire amigdalitisak ere hitz egin nahi du. Bueno, kontua da, ja egin dugula pixkat nolabaiteko ibilbidea ba, konbersa honetan zehar, nire... Bueno, eta ba, orain bukaera eta maiera era heltzen ari garela, ba, iruditzen zaigu polita ez, jakiteagian nola ikusten duzuen zer falta den ez, komunitate zein eduki sorkuntzatik zer egin daiteke hau bultzatzeko. Ez, gu ere ikusi dugun bezala nahiko egoera antzekoan gaude, zuekin alderatuta. Ez dakit txatean ze usteko duten, baina hemen publikoak ere esaten dute baiet. Eta hori, hortxe, galdera. Eu penso que como xente que criamos conteúdo, o principal, ou para min o principal, o que fago sempre, é non só publicar conteúdo en galego, difundir o meu conteúdo e facer eu cousas en galego, no voso caso en euskera, bueno, yo quinto tamén en galego, senón que tamén esta cuestión de facer ese conteúdo coa intención de criar comunidade e ver tú tamén conteúdo. Porque eu coñezo moita xente, bueno, moita xente, algunha xente que sí que crea conteúdo en galego, pero despois, cando vai consumir conteúdo ou cando vai ver conteúdo de outras persoas, sempre está recorrendo de novo o castellano ou inglés, que a mí tamén, ás veces, me pasa un pouco co inglés, que vou bastante a ver conteúdo en inglés, pero esa tamén intención de, se queremos crear unha comunidade, tamén temos que estar nos vendo e apoiando que fan outras persoas e non só facernos. E despois, por outra parte, de cousas que me gustaría, eu xa vos digo, falo máis como criadora individual, porque eu non estou tan implicada na asociación, se cadra o que pode dicir Fran a nivel de asociación, pois é máis interesante, pero o que me gustaría é iso do que falábamos antes, que se comece a considerar isto como un traballo, porque a mí isto levame moitas horas, e a todo mundo que fai isto, polo xeral, levanos moitas horas, e que sexa algo máis sustentável. Porque eu non podo estar ao mesmo tempo estudando unha carreira, traballando pola miña conta, porque eu tamén escribo, vou moitos institutos a facer charlas sobre todo de identidade de xénero, ás veces tamén relacionadas coas redes sociais, pero tamén levando un canal de YouTube, estando pendente de todas as redes, sen ter un minuto de tempo libre. Entón, con cousas que me gustaría... Gustaría meter máis apoios e gustaríame que se considerase isto xa non só apoio de pois gustame o que faz, vouche dar unha subvención ou algo así, senón de que a xente considero que eu fago un traballo e poda traballar disto e non me estexan chamando todo o tempo pagando con visibilidade. Ore, ego dugu clip bat onena, o sea, mesedez ne. Bai, mesedez. A ver, señor mayor, acabas de medir a bola. A nivel de crear unha asociación, xa concordamos antes de que era unha boa opción para fomentar a creación e o consumo de contidos en galego. Ben, a maiores diso, sí que é certo que moitas persoas que creamos contido tendemos, se todo o mundo, a min pásame, que tendo a enfrascarme tanto nesa preparación, nesa organización, nesa creación, nesa tal, que deixo de lado o consumo de contido, vale? Tendemos a deixar un pouquiño a marxe o consumo de contido como a quen no verán que non teño tanto que facer, pois xa verei, pero despois
son visionados que nunca chegan. Entón, por un lado, sería iso. Pero, principalmente, e agora retomei, todo isto era para retomar o fío mental que se me fora, o paso básico, si sí, é que son unha persoa maior, tedesme que entender, o paso básico para que se xere e para animar a xente a xerar contido en galego é prestixiar a lingua. E só se prestixa a lingua se todos os ámbitos da sociedade, todas as cousas das que se poidan falar, se fan en galego. É dicir, se eu vou facer análises de, eu que sei, de percheiros, pois vou e fago un análise de percheiros en galego, porque chegará un momento, e isto é unha carreira de fondo, porque aí hai que ser moi persistente, chegará un momento en que armarios geluco de ordes na Coruña dirá, coño, pero pa que quero eu vender armarios fora de Galiza se non mos compra ninguén? Pois vou falar con este tipo que fala de percheiros e que me faga unha promoción na súa canle, pagolla, e o tipo pois pode chegar a unha simbiosis de ti me das, eu che dou, e xerar unha serie de contido aí, non? Falaba Marcus Fernández, o webmaster de Código Cero, da primeira revista digital en galego, que ten máis de 20 anos casi, pois falaba de que era curioso como unha empresa, por exemplo, de colchóns, rematou publicitando, o sea, meténdolle publicidade a un tipo que falaba de videoxogos ou unha cousa así. Pero por qué? Porque a maioría da xente que vía os seus vídeos víanos dende a cama. Entón, ao final, os frikis remataban por mercar eses colchóns de biscolates, de non sei que, non sei canto, e pódense crear esas simbiosis e mesmo usar a lingua para posicionar. Sabedes? É dicir, o máis importante é que a nosa lingua pode posicionar xeográficamente. Sí, é que antes falábamos tamén de números, e como non retomamos este tema, vou aproveitar para retomalo. Que sí que é certo que, por exemplo, en galego temos, ou deberíamos ter, o recurso da lusofonía, de que nos, falando galego, pois se cadra podemos chegar a xente do Brasil, de Portugal. Por exemplo, Ola Xon Mario era un youtubeiro do que falaba antes, que ten moito público do Brasil, porque tamén lles parece curioso que entendan o galego, comentan moito arredor diso. Pero ao final non é todo cuestión de números, quero dicir, aínda que a nós non nos entendesen na lusofonía, tamén deberíamos poder falar galego, como vos podes falar euskera, aínda que non teñades unha lusofonía, e que, claro, moitas veces pois falamos iso, de xente que quere facer un canal de YouTube en castellano para chegar a moitísima xente, ou en inglés para chegar a moitísima xente. Pero se cadra non estás chegando a xente do teu redor. E para min é moito máis satisfactorio estar na Galiza e que de súpeto estou... eu que sei, vou a un instituto cun dos meus libros, que non é polo do YouTube, senón por un dos meus libros, e hai unha persoa dentro do alumnado que me di, ai, pois eu estudei para a selectividade cos teus vídeos, e para min iso é algo como moito máis gratificante, crear esa comunidade, sexa ou non máis conexión, polo menos estar creando conteúdo para xente que vive no meu contexto, poder... estar aí tendo esas sinerxias. E claro, o que dicía Fran pareceme super importante, porque por exemplo agora sí que sei que algún centro comercial colaborou con xente que falan galego como Sara Seco no TikTok, e ao final é algo que vai chegar ao público que ti queres que chegue, entón tamén hai unha oportunidade aí. Sí, eu penso iso, prestixo, darlle prestixo, é dicir, usala para todo e utilizala como posicionamento. Ao final, unha singularidade de posicionamento que temos nos é a nosa lingua. Sabes, non vai vir ninguén de Sevilla a facer contido en euskera, nin ninguén de Cartagena a facer contido en galego. Entón, utilizalo como posición xeográfica, non? Bai, nik uste dut horretan ere ez, hizkuntzaren normalitatera begira, bereziki instituzioei ez, agian dela gehien kostatzen zaiena pauso hori ematea, zen nik uste dut instituzioak baldin badoaz, gero nahi ala ez, subentzion gatik edo dena den gatik, enpresa pribatuak edo arlo pribatuak ere pues, pauso txikiak eman ditzazkela, eta incluso apustu egiten hasi ez, nik uste dut azkenean behar da mota guztietako edukia, osea izan nire gustokoa edo ez izan, osea behar da
saltxeoa, saltxeoa arroxa euskaraz, behar da hori, ba, Franek esan duen moduan, norbaitek hitz egitea eta rebioak egitea, ba, horrelako hemen ditugun altzari moloi eta modernoen antzekoen inguruan, behar dugu kirolaz hitz egiten duenak, behar dugu umore egiten duen jendea, ja badagoela, sukaldatzen duena, osea, denetarik behar da, baina behar da euskaraz, eta euskaraz bizitzea, gure kasuan esaten dugunean, 24/7, pues ere da, sareak ere euskara bermatu behar dela. Eta euskaraz bizitzeko aukera egotea. Hori da, ze bai, baude eduki sortzaile batzuk euskaldunak, baina itegoela edukia gehiago euskaran inguruan, baina erderaz, jendia euskarara edo gerturatzeko, baina klaro, zertako nahi zu jendori euskarara gerturatu, ez badao geho euskeraz kontsumitu dezakeen edo behaien gustukoa dan edukia. Orduan jarri behar da indarra, hori esan duna, indartzen euskararen presentzia baizareetan, hori kiroletan, oza, gai guztietan, denetan, denetan. Inkluso bizilagunen arteko podcast bat egiten, adibidez. Eta en plan, bizilagun guztien junta, eraikinieko junta den podcasta. Ba, egizu eta hor saltxeoarekin. Akta egin beharrean, baina, podcasta bueno, ikusi. Eta venga. Honekin lotuta justo lehen hasieran txatean honakoa galdetu dute. Askotan, eduki sortzaile batzuk hizkuntza batean hasten dira edukia sortzen, eta fama gehiago lortzean pertsona gehiagora iristeko helburuarekin gaztelerara, adibidez, gaztelerara, pasatzen dira. Zer pentsatzen duzu horren inguruan? Ze zuek ere izango duzu horrelako kasuren bat galego zasi eta gero? Non tanto como al revés. Es decir, si hai algunha canle que naceu en castelán e mudou o galego, pero as menos, vénseme á cabeza pois Moisés Pombo, que era unha canle en castelán. Moisés decidiu comezar a falar galego porque fíxose o que nós falamos, o que nós chamamos neofalante, creou unha serie de contido en galego e agora por mor de traballo, pois está a voltar a facer contido en castelán porque está traballando en Madrid. Entón, claro, non disgregou a canle, entón, coido que sí creou dúas canles diferentes en Instagram, pero non en YouTube. Entón, a de YouTube en galego, coido que a temporada creou unha nova en castelán, unha cousa así, pero é dos poucos que coñezo que fixeron o cambio do castelán ao galego, pero viceversa si houbo máis. Sí, a ver, eu penso que ao final, nesta cuestión, sí que é certo que, a ver, a min gustaríame que o galego fose unha decisión espontánea. Quero dicer que para falar galego non tiveses que saber de sociolingüística, da situación do galego ser unha cuestión case de militancia, senón que unha persoa que xa fala galego no seu día a día, pois fose xa automáticamente o que decidise facer e non tivese que haber ningunha motivación dese estilo por detrás. Porque ao final iso sería un sinal de que a lingua está viva, está sana e continúa a falarse. Que acontece? Que a día de hoxe son moitas as presións para facer conteúdos noutras linguas. Entón, sí que a min personalmente dame moita mágoa cando vexo alguén que muda o castellano, cando vexo alguén que, pois, iso, de súpeto comeza a intentar facer os seus vídeos para chegar a xente en castellano. Pero claro, eu tampouco quero centrarme en cuestións individuais de esta persoa fixo isto ou esta outra persoa fixo isto, porque ao final cada quen vai xestionando como pode e moitas veces, pois, se queres dedicarte profesionalmente a isto, hai xente que encontra un camiño en castellano. A min sí que me parece cuestionable personalmente, pero non me vou meter, porque o que penso que temos que centrarnos en o problema estrutural de por que está acontecendo isto. Ao final eu vou continuar facendo conteúdo en galego, non teño pensado mudar o castellano. Aparte, xa vos digo, en galego temos esa oportunidade, que é difícil de aproveitar tamén, por como están deseñados os algoritmos, por como tamén temos nos a nosa mente configurada de que nos parece que está super próximo o resto do Estado español, pero non miramos case cara a Portugal ou cara a outros sitios. Penso que en galego tamén temos esa oportunidade. Tampouco se está vendo. Entón,
é unha cuestión complicada, pero iso, non me gusta centrarme na xente personalmente que muda o castellano, porque podo chegar a entender non compartir o que fan, pero sí que me parece interesante centrarnos no problema de por que está acontecendo iso. Sí, mellor, eu diría que mellor non criminalizar a quen o fai, porque terá as súas razóns, obviamente, e sí criminalizar ao sistema, ¿no? É dicir, as causas por que fai iso. Sí, sí, as causas, o que o leva a facer iso, ¿no? Máis que o faga ou non o faga, porque ao final, é dicir, pode haber moitísimas casuísticas, é dicir, pode haber casuísticas de traballo, pode haber casuísticas de diñeiro mesmo, porque hai xente que quere vivir diso e en galego non é posible. Moitas críticas houbo a canles de humor, por exemplo, falábamos o outro día, non o vou mencionar, pero unha canle de humor en concreto que se lle criticou moito o paso castelán, pero que resulta que en galego non o vía a xente. E sen embargo, houbo moitísima xente criticando por pasar o castelán, e no castelán está o petando. Entón, claro, que pasa? Esa xente que o critica non o vía, porque non saen os números, é dicir, se ti miras os números da canle e os números que o criticaron, se os números que o criticaron viran a canle seguiría, estaría ben en galego, é dicir, estaría moi ben. Pero ainda así non hai saída para esas canles que o petan en galego. Non hai unha saída económica plausible comparado coa saída que pode ter en castelán. Pero bueno, é... Pareceme super clave o que acabas de dicir, que eu sí que podo entender esa crítica, eu non o faría, porque iso me parece algo máis estrutural que de ir atacándolle as persoas concretamente, pero sí que eu vexo constantemente, por iso, en parte, eu agora estou afastándome un pouco do Twitter, porque non é unha rede que me gusta moito, e sobre todo cos cambios que está vendo, pois ainda menos, pero sí que vexo constantemente como hai un monte de tweets de certos círculos, non vou dicir que sexa unha posición maioritaria, pero sí que vexo certos círculos de xente, sobre todo galeguista, que pon un monte de tweets de como quere vivir en galego, de denunciando cousas negativas que acontecen por falar en galego, ou denunciando que non ten algúns conteúdos en galego, ou queixándose sobre a situación do galego, e vexo moi pouca xente apoiando, desa que se queixa, apoiando realmente o que se está a facer. Que me parece algo clave que acontece en moitas situacións minorizadas, porque pero tamén me pasa co colectivo. Que tamén me pasa co colectivo. Co colectivo LGBTIQA tamén está acontecendo moito. Hai moitísima xente queixándose da LGBTIQA fobia, da transfobia, pero despois quen difunde as iniciativas que se están facendo no sentido contrario, en positivo, quen está participando, tamén un pouco que dicíamos antes as asociacións, neste sentido, moita queixa, pero despois a xente tampouco se organiza, que entendo que tamén é algo super complicado, porque a nivel de organizarse, cada quen ten os seus tempos, a súa forza, a súa disponibilidade, pero moitas veces estamos sempre, e tamén o fago como autocrítica, falando das cousas en negativo e queixándonos e criticando e sempre estando aí para facer as críticas, para sinalar, pero temos que estar máis desde a base para apoiar e para que non sexa necesario chegar a esas críticas, para que o conteúdo en galego sexa factible. Por iso antes eu dicía que non só é crear conteúdo, tamén é consumilo, tamén é apoiar, tamén é intentar construir esa comunidade. E xa vos digo que isto tamén o digo como autocrítica, porque algo que a mín ás veces me falta, pero é algo que tamén hai que recoñecer. Vai, Nico. Sí, dinos aquí, se queredes levos un comentario que hai aquí de Gonzo Mordor na páxina de Twitch en galego, onde estamos retransmitindo tamén isto, e di que existen subtítulos, que falábamos tamén aí atrás diso, ¿no? Existen subtítulos. En xeral, debería estenderse moito máis o consumo de contido noutros idiomas con subtítulos no idioma propio. É dicir, canta xente non ve os culebróns coreanos mesmo subtitulados en inglés, porque non teñen subtítulos noutra, e aínda así están os consumindo. Entón, pues, que problema hai con ver vídeos en galego subtitulados ao castelán ou inglés, ou vídeos en euskera subtitulados ao castelán ou galego ou inglés? Non, gustizado. Non sei. Bai, eta nik eskertzen dut nezuk aipatu izan autokritika hori, eta iruditzen zaitor askotan jotzen dela, ez, sare sozialetan edukia sortzaren inguruan, bakarrikan sortzailea gure zilborrari begiratzen diogu, eta pixkat altxatuta, buru altxatuta
gure realitateari, baina agian ez garela azkenean guk hizkuntz gutxitu batean edukia sortzen dugunak izan da, ez? Gure ingurura begiratzen, ze azkenean hor aipatu duzun moduan komunitatea sortzeak badu garrantzia eta ezinbestekoa izan behar du, ez? Horretan ere lan egitea eta estrategiak pentsatzea hori handitu, handitzera begira. Eta, bueno, hemen komentarioekin jarraituta, badugu tuitzelari bat, bueno, Twitchen ibiltzen den gure kide bat, TikToken ere ibiltzen dena, bera, bikoizlaria da, bikoizlea. Eta galetzen du, aber, ez duela sare sozialekin zer ikusirik, baina jakineko lukela, hola, labur, Galizean nolako erraztasuna, zailtasuna duzuen film edo seriak zuen hizkuntzan ikusteko. Ze Euskal Herrian dagoen egoera, pues bueno, ematen du beste solasaldi batetarako. En galego, para ver series en galego, hai... non sei si ten unha plataforma a TVG de todas las que crea, todas las creaciones de voz audiovisual y de todas las productoras que trabajan para hacer RTVG. Ten unha web que coido que se chama As Pelis Como na Casa, unha cousa así, que é aparte da súa propia web na que indexa tamén contidos en galego. E despois hai unha cousa un pouco máis piratilla, que xa que non hai ningún portal potente facendo iso, pois hai unha web que se chama Os Arquivos da Meiga, pois que se consiguen cousas de xente que os gravou no seu día en VHS mesmo, se digitalizan, se melloran e se colgan aí para que a xente teña acceso, o sea, de todo aquilo que o mellor a TVG pois non ten copia. Claro, porque no seu momento nos tivemos unha iniciativa que era o Xabarín Club, que era unha iniciativa, bueno, non sei se queres comentar ti máis, Fran, porque eu daquela era un bebé. O Xabarín Club a min colleume con 14, 15 anos, xa me colleu tarde a min, colleu máis a quinta da xente dos 80, 85, vale? Do ano 80, 85, aí colleunos xa novos e tal, era un programa infantil que daban polas tardes na TVG, un clube que chegou a ter 100.000 socios. Ah, mira, hemen guk izan genuen eta lehenago, claro, super bat. Una cosa... Bueno, no. Baina, zuzara itzultzaia, eta de, nire izan nintzen betizukoa, baina super batekoa ere. Super bat, pila bat. Claro, isto é unha cousa como un pouco tamén o que tiñan os valencias, o Babalá, sí. O Babalá Club e cousas así, non? Entón, o Xabarín Club tivo moitísimo auxe nos 80-90 e despois morreu. É dicir, deixouse morrer, non? É que morrera, sigo habendo, pero a Plataforma de Defenda Galega manifestou nunha das queixas que poñía que pasou de haber 30 e pico persoas traballando nese clube, ¿no? Nese Xabarín Club, pasou a haber, creo, coido que 5 ou 3 persoas levando o mesmo que levaban ao principio. Entón, era impensable, dicir, seguilo mantendo, ¿no? E perdeu moito porque deixouse de ter colaboracións de grupos musicais, deixaron de ter eses contidos, non sei, foron contidos que marcaron unha xeración que non necesariamente agora marcarían as novas xeracións, porque a linguaxe audiovisual vai mudando, e o que a mí me podía parecer magnífico con 14 anos, o mellor ané cos 14 del, pois non lle parecía tan magnífico. Entón, eu penso que as cousas hai que ir innovando e hai que ir facendo tal, pero iso sí, iso foi unha boa iniciativa, pero coido que non debería recuperarse tal cual era. Claro. Debería adaptarse. Daquela había, pois, iso moita traducción de series como poden ser Shin-chan ou Doraemon. Había moito anime, moito anime. Moito. Goizetan egunon.
moito anime o galego, e claro, agora tamén hai xente que reclama iso de volta, pero claro, tamén hai ese debate de que agora habería que poñerse a traducir series que sexan pois accesibles para o público actual, que sexan atractivas para o público actual. Si que máis alo dese conteúdo infantil, a TVG pois crea series e crea filmes, pero que acontece que moitas veces non son filmes nunha linguaxe accesible ou que traten temas que necesariamente a xente, por exemplo, da miña idade nos interesen ou que sexan, quero dicir, ao final podemos ver calquera tipo de filme ou serie, pero se sempre falan das cinco mesmas cousas e non vemos xente adolescente representada, xente saindo de festa, xente, pois non é atractivo. E si que hai xente facendo un audiovisual dun xeito máis independente fora da TVG, como poden ser agora unha webserie que se chama Pringadas, que non están sendo acollides pola TVG ou por plataformas así ou televisións así. Por exemplo, agora Pringadas é a primeira serie, webserie en galego dirixida por unha muller que está en Filming. Así tamén lle fago promo, e de vela, se queredes, está moi guai, son tres episodios, penso que teñen pensado gravar máis. Pero claro, hai intentos de crear un conteúdo máis novo ou máis accesible para a mocidade, nunha linguaxe máis próxima, pero non están sendo acollidos e non están tendo recursos suficientes. Tamén está vendo moito cine moi interesante, pero alén da TVG, quero dicir, non sei, agora están saindo moitos filmes que están sendo moi interesantes, pero claro, tamén están indo por circuito de plataformas como Filming ou o que sei, o Corpo Aberto, por exemplo. Creo que está en Filming, que é unha un filme que levou moitos premios, que tamén vos lo recomendo moito, ou filmes como Matria, que claro, eu penso que precisarían máis apoio e estar máis accesibles para o público en xeral. Vai, azkenean da lehen aipatu duguna, ez? O sea, exigitzen dela egotea edukia, baina gero ere kontsumitu behar dugu eta babestu behar dugu nola bait. Joe, baldin bagaude, izan sare sozialetan, izan... Non estamos escoitando a Jokin. Kaskoak. Eu polo menos. Eu tampouco. Vale, repicatzen dut. Veña, sí, vai, sí, vai. Sí. Bai, azkenean ari garela edukia sortzen plataforma eta espazio ezberdinetan euskaraz, hori egitea, bueno, gure kasuan euskaraz, zuek, galegoz, apostu bat dela, ez? Askotan ez duela buelta ekonomikorik, baina joe, ja egiten dela esfortzu hori, ez? Inbertitzen dela denbora, inbertitzen dela lana, ze horatzean pertsona asko daude, agian kamera aurrean ateratzen ez direnak, edo antzez tokira agertzen ez direnak, eta azkenean badago lana, eta nolabait hori ere babestu behar da, eta babestu behar da kontsumitzen. Guztiz ahoz. Eta, bueno, baditugu. Bueno, jarraituko dugu bai. Txateko galderekin. Ja, azkeneko galderak, izango dira, ez dakit besteren bat izango duzuen, orain irakurriko dugunaz gain, oso eztabaida interesgarriak egiten ari dira, sortu dira gure txatean, así que tope. Leno Janis Kopinek, bueno, aipatu du, galiziar TikToker ugarik familia transmisioa bilatzen dute bideoak egotzeko, hau da. Ba, adibidez, euren amamekin kantuan azaltzen dira askotan, eta adibidez Euskal Herrian, hori ez dela gertatzen. Euskal Herria artean ez dela eduki hori bilatzen edo eduki hori emeste zabaltzen. Boni TikToken nahora egia da Nikolako edukia ez dut. Bajo egin nahi. Ez ki, nahi duzuan latu lekuz? Ez, ondo. A ber, kontua da. Baik, ebuska, hori da bukari, familia transmisioa bilatzen dute, bideoak igotzeko orduan. Osa, familia transmititu, familia. Agertzen dira beste. Askotan hitz egiten dute ohituren da holako gauzen inguruan, ohitura familiaren delako gauzen inguruan, nekolako bideoak ikusi ditut, bai. Hori da. Eta galdera zan. Zein da, nola bidera daiteke horretara ez, transmisio horreta horiek gaiteko espazio izatera,
edo zein da atzean dagoen arazoa. Atzean dagoen arazoa, agian bakarrikan ligatzeak transmisio familiarraren dako, ezakit. Vale. TikTok. En TikTok non sei, pero hai moitísimas asociacións culturais que comezaron a facer vídeos de memoria histórica, que era xuntar a 4 ou 5 persoas maiores e poñelas a falar dun tema, vale? É super enriquecedor, porque como eu lle digo a xente maior, porque trato moito con ela, como persoa semi-maior que son, pois sempre lle digo que non se dan conta moitas veces eses avós, ¿no? Non se dan conta, ou esas avoas, obviamente, non se dan conta de que son historia viva, de que todo o que teñen que contar ten que quedar, porque o día que esa persoa falte, falta un pedazo de cultura ou un pedazo de historia sen contar. Entón, como se fan eses vídeos? Pois mesmo eu na Lobeira Today pois tiña unha serie de vídeos que se chamaban as cousas de vellos, que era falando pois coa miña veciña do lado e co outro veciño que teño do outro lado. É dicir, eu teño dous veciños de 70 e pico, agora 80 e pico, e claro, falando con eles pois da Guerra Civil, de cando ían pola ración, de cando pois un dos veciños foi traballar a Citroën de París, pois todo o que viveu e tal, e iso, aínda que non é un contido que digas ti, Dios, vanos seguir toda a rapazada, ¿no? de 15 para arriba van seguir ese contido como atolos. No, para nada, pero ese contido ten que existir para que esa cultura prevaleza aí, ¿no? Penso eu. Entón, neste caso, hai moitas asociacións facendo iso, mesmo hai concellos que fan iso, o Concello de Sansa, do que son habitante, pois durante a pandemia pois fixe unha serie de chamadas a persoas maiores que quedaron isoladas pola pandemia e falando con elas e gravaron a conversa telefónica. Entón, pois puxeron esa conversa telefónica e que, e como levas, como faz para tal cousa, e como faz para facer tal outra, e como era noutros tempos tal. Incluso temos unha persoa no Concello de San Sadurniño que viveu a gripe do 18 sendo moi nena, pero ten 103 anos, claro. E viveu a gripe do 1918. Entón, ela contaba que mesmo había xente que era reacia daquela a ir aos enterramentos. Claro, non había as medidas que houve nesta pandemia. Entón, pois que houve un encerramento social na Galiza, no concello que é o que ela controlaba, a raíz desas gripes que mataron tanta xente, non? E claro, se iso non se grava e non queda registrado, ese coñecemento pérdese. Entón, eu son da idea de gravar os vellos, sempre. Sí, a mí sí que me parece interesante todo o conteúdo que dís de memoria, porque, claro, ás veces tamén temos como este bies que pensamos que o conteúdo en redes é unha cousa de xente nova. Que iso tamén é un pouco boomer, o rollo de xente nova, redes sociais, xa está, xa chegamos a xente nova co TikTok, co Instagram, xa está todo cuberto. Cando moita xente nova está asqueada das redes sociais e moita xente de máis idade está descubrindo as redes sociais e está facendo cousas tamén moi interesantes ou a través destas iniciativas. Pero sí que me parece curioso, como non sei ao que se refería concretamente esta persoa, eu, o conteúdo que eu consumo, sí que non adoita ser de xente de máis idades e que de xente de arredor da miña idade ou un pouco máis, pero sí que veixo ás veces no TikTok que me aparecen vídeos de xente máis ou menos da miña idade falando coas súas avoas, coas súas avoas en xeral, normalmente acostuman a ser avoas en galego, e claro, despois entras ao perfil e ves que o resto do perfil está en castellano. E que tamén me parece que entra un pouco nese problema de que consideramos ás veces o galego como un idioma para falar só coas nosas avoes ou coa xente vella, ou que só se pode crear conteúdo dun certo tipo en galego. Sí. Que me parece moi interesante que esa xente continue a utilizar o galego para falar coas súas avoes, porque incluso hai casos en que falan en castellano, pero tamén me parece interesante como se dá ese fenómeno de os vídeos coe aboe, pois fagos en galego, pero o resto son de cousas modernas, non os vou facer en galego, como vai ser iso?
Bai, gure kasuan ikuste dut TikToken ere dela nahiko graziosa ez ikustea nola bapatean erabiltzen den txikitako euskarazko abestiak eta de hor euskaldun sentimendua, baina gero incluso testua dago gazteleraz, bai. Deskribapena. Bai, tipiko TikTokak de todos los vascos, si no has visto esta serie, no eres vasco, talako gauzak. O sea, haitzea jartzen, edukia argita garbiola euskaldunentzat, gazteleraz, eta jutezea beti nostalgia horreta, eta euskalduntasun horreta, baina haitzea eduki horiten gazteleraz. Erderaz, orduan, bai, ez? Instrumentalizazio hori. Identitatearekin lotuta, eta gian bai. Pixkat esan dezakegu bihurtzen folklorismo bai. Bat, ez? Atzean. Baina, bueno, hemen izan dugu eztabaida bat, aipatu zuek txikitako saio hori, hemen Euskal Herrian izan genuen super bat, ja, adin bat dutenen dako, ni ere izan nintzen, baina oso txikian nintzen, gero betizu eta gero orain pos badago aipatu baten bat hiru txulo, orain dago hiruen kantak, datorren denboraldia ez galdu, edukia, vamos. Hor lanean agolako ni ulertu dezazuen. Eta, jo, saiatu naiz egiten inkesta bat, baina ez ditutzi tabletetik egitean. Beraz, hemen txatean zaudetenei, super bat zaleak, super bat onena baldin bada jarri plus bat, beti zukoak baldin bazarete plus bi, eta baldin bazarete ja iruene kantak, iru txulo eta horiek, pues, ezakit onge etorri. Nik uste irabazle argitagarri bat daola, ez dakit super batek badakan lokaleko leiotik bezalako temazoa. Baina zukan euskara aukea. Euskara aukea zatoz gurekin, bai gaztea. Dubi-dubi-duba beti zukluba. Euskara aukea zatoz. Euskara aukea. Iruñe, 2023an gaude. Guain irutxiloko kantak ikasi behar dituzu. Fu, egin fu, suta fu. Temos que poñernos noz a cantar canciones de Xabarín. Hemen, daude denak batak, así que super bat a topo. Bueno, eta ya bukatzen joateko eta eskerrak eman aurretikan, iruditu zaigo oso interesgarria zuekin. Solasaldi hau izatea, bai publikoki, baina gu ere bildu izan garelako atzetik ez, gertuagotik ezagutzeko zuen errealitatea eta hemen hitz egin ditugun gauza batzuk. Ba, nik uste dut ere, guailegokeela, ezakite mendikan batek entzungo gaituzten hor bestaldean dagoen besteren batek, batzuek, Guailegokeela zuek ona etortzea ere ezagutzeko ez, bai guk gure realitatea, baina hemendikan. Ez delako berdina ere sarean bidez konektatzeak, guai, ze aukera hori ematen digu, baina ere gure artean ez, gaur hasi eraikitzen hasi garen zubi hori rematatzeko edo nolabait ere elkar ezagutzeko, yeah. Desvirtualizatzeko. Azkenean egoera antzekotan gaude hizkuntza hizkuntza gutxituan edukia sortzen duen jendia gehalako, eta orduan bertatik ezautzia hizkuntza horren egoera, saretan daia saretatik kanpoa, irutzeko sentiesgarria dela, una etortzia, topaketatxo batin. Ongi jan. Euskal Herria ezagotu. Flixa ikusi. Euskal Herriko hiriburura etorri. Hau da, Iruñera. Eu encantade. Eu cando convidades, vou ali directe. É unha cousa super importante, poder facer así, cando non comprendamos. Bueno, Juango Zaizue... Facelo en directo, así, para... Juango Zaizue zuen ondoa zuekin, edo, bueno, saiatuko gara ere, hemendikan besarkada bat, ezakit gu ikusten egongo den, itzultzaile lanetan ibili behar zen pertsonari,
besarkada handi bat, hemendikan. Eta hori beraz, gonbidatuta zaudete, joango gara kudeatzen, nahi baldin baduz. Hemendikan fondotik ere esaten digute baiet. Así que joan zaitezte prestatzen eta joango gara prestatzen eta datorren ikasturtean ja pausoak emate gure zubia balikatatzeko. Eta ezagit ja hemen zuzenekoa eta solasaldia agurtzeko, ezagit gure... Hori da, ez dakit zuen bai, txatean. Baduzue galderarik zuen txatean edo... No, so chat houve un debate aí sobre o Xabarín, as webseries. Lembraron tamén que para webseries en galego tamén hai unha sección no Carballo Interplay, nun festival que hai de webseries en Carballo, e que hai xente pois, que ve esa sección de webseries en galego para logo buscalas en YouTube e podelas ver. E nada, dicía a profa, comentaba que temos toda a razón, que se os que deixaran de queixarse se dedicasen a divulgar o que hai, as cifras serían completamente outras. Sí, foi a conclusión a que chegamos. Joder, e nada máis. Eu queria, antes de que despidamos nin nada, dar as grazas por convidarnos e sobre todo dar as grazas a Joaquín, que está aí desde as sombras, nos está a facer un traballo enorme, porque joba, isto de traducir simultáneamente é moi difícil e moitas grazas, porque fixo moi guai. Casi accidente. Caixo. Bueno, eu tentei facer o mellor que puden, que isto é complicado. Saia tú nahi zagiten, alik eta hoi. Mira, xa teño traduzón tamén a euskera, que maravilla. No, pois iso, saia tú nahi zagiten alik eta hoberen, zaila izan da, tabatez ere, Helen eri. Foi difícil entender a Helen, non sei por qué, costábame moitísimo. E nada, iso. Obrigado a vos por vir aquí. Mila esker etortzeagatik. Eta denbora eskaintzagatik. E por ofrecer este tempo. Guri, mila esker txatean. A nos, moitas gracias. Hori da, txatean egon zareten egi. Ona as persoas que estiberades no chat, as persoas que vivedes aquí. Zuen txatean ere dauden egi, hemen dikamos. Tambén as persoas que están no chat de en galego, un saúdo. Unhas grazas moi grandes por estarnos vendo tamén en Twitch en galego, sí. Eta hori, gogoratzea Twitterren jarriko dugula gaur ez da bia. Orain izango dugu resaka emozionala, orain bagoaz bazkaltzera. Agora non, porque imos a comer. Eta hori oso garrantzitsua da. Iso é moi importante. Gaur la perlara ez, gaur talasora ez. Hoxe non iremos ospa. Ez jarri hortzaik. Baina, bueno, hori. Placer bat izan dela zuek hemen izatea, eta esan dakoa, gonbidatuta zaudete ona etortzera, así que... Esta desinvitades aquí, para vir, Euskal Herria. Eta ia prestatzen hasiko gara. Eta esta, imos comenzar a preparar todo. Genial. Collemos a luba. Ba, mi esker, eta zuek txatean zaudete nei, muxo handi bat. Bueno, moitas gracias e un beixo ás persoas do chat.